Existen poucos lugares en Galicia que vivan tan intensamente a Semana Santa como fan en Viveiro. Durante todo o ano, os membros da Xunta de Confrarías traballan para manter viva unha tradición que no caso de Viveiro se remonta á Idade Media. Esta semana estivemos con membros das confrarías de Viveiro e de Lugo. O vindeiro sábado arrinca a Semana Santa viveirense, unha celebración na que se implican todos os veciños e a que acoden milleiros de persoas cada ano. O Salón de Actos da Deputación albergou a presentación do programa desta festividade relixiosa declarada ben de interese turístico nacional. Salimos a presentar unha historia de un pueblo, unha historia que se enmarca dentro de la tradición, la devoción y el respeto, y el cariño a sus tradiciones. A Semana Santa viveirense camiña cara ao futuro en continua progresión. Cada ano a Xunta de Confrarías incorpora novidades que a fan se cabe máis atractiva. A restauración de 3 andas pola venerable Orden Terceira. 2 novas andas da Cofradía do Santísimo Rosario do viveirense Alejandro Quelle. A nova sede do Santísimo Cristo da Piedade nos claustros de San Francisco ou un novo desfile procesional que este ano se inicia na noite do Xoves Santo. Unha vintena de procesións e preto de 40 actos litúrxicos sucederánse ata o día 24. En Lugo tamén apuran os últimos días para que todo estea listo e comenzar a celebración dunha Semana Santa que este ano conta tamén con novidades. El Vía Crucis, que este año no va a transcurrir por la Alba da Muralla, simplemente cerca da catedral y por el interior de la catedral. Por segundo año consecutivo saldrán 36 mujeres llevando la anda con el Cristo crucificado de la Iglesia de la Nova, y el martes en el desfile procesional se celebrarán las 3 caídas de Jesús en la subida al Calvario. A Semana Santa lucense non conta coa tradición da de Viveiro, aínda así conta cunha particularidade que a diferencia do resto. El privilegio que tiene Lugo de poder sacar la Sagrada Forma, la presencia real de Cristo por las calles de Lugo, es un privilegio desde el año 1963 y nosotros no tenemos conocimiento de que en ningún otro lugar del mundo ocurra esto. Es lo mismo que la procesión del encuentro, el Domingo de Resurrección. A Semana Santa lucense agarda que a Xunta de Galicia a declare como festa de interese turístico galego. Os lucenses maiores de 50 anos poderán participar no programa Saúde e Benestar no Camiño de Santiago, que se desenvolverá entre os meses de agosto e decembro. A Deputación financia parte das estancias e tratamentos termais nos 4 balnearios da provincia e nas casas rurais da contorna destes establecementos. Os interesados poderán inscribirse a partir de xuño no rexistro e na web do organismo provincial. Os 4 balnearios que hai na provincia están vencelladas as rotas xacobeas que pasan por Lugo. Sumar estes 2 atractivos é un dos obxectivos do programa que foi presentado no balneario de Pantón. Todo isto va a rebundir fundamentalmente en todo el tejido socioeconómico que rodea a estos balnearios, que están ubicados en zonas donde está el agua y no en otro sitio, con lo cual esas zonas muchas veces están desarrolladas y muchas veces simplemente estos balnearios son las verdaderas máquinas y motores de esas zonas de influencia, ¿no? Un total de 1.750 lucenses poderán acollerse a esta iniciativa. 750 prazas corresponden ao balneario de Pantón, 450 ao de Guitiriz, 100 ao de Palas de Rei e 50 ao de Lugo. As outras 400 poderán elixirse en casas rurais de Ulloa, Terras do Miño ou Ribera Sacra. Me parece muy importante porque se da a conocer los balnearios, hay mucha población todavía que no los conoce, y también porque se financia a la gente por encima de 50 años, porque tenemos programas de inserso, pero empiezan ya a los 65, cuando la gente está jubilada. Dar a conocer nuestros propios balnearios a los propios residentes dentro de la provincia de Lugo, pues creo que es muy importante y sobre todo no solo que conozcan nuestros establecimientos, sino que conozcan los beneficios que puede dar a la población en las curas termales. O organismo provincial, que bonifica con 34 euros cada unha das estancias, destina un total de 60.000 euros ao programa. O Centro de Innovación Social en Lugo iniciou en Chantada e na Fonsagrada a súa programación formativa itinerante. Mentres na Vila Chantadina os alumnos recibiron clases de alfabetización informática, na Fonsagrada adentráronse nos segredos da fotografía digital.
O Telecentro Sito na Casa da Cultura da Fonsagrada acolleu ao longo de 10 días o obradoiro de fotografía digital no que participaron 16 veciños do municipio. É un curso para que a xente empece a ter cariño á fotografía digital, non? E sobre todo perderlle o medo. Aínda que o curso vai dirixido a principiantes, o nivel de coñecemento dos alumnos sorprendeu aos propios monitores. Incluso algún que ten un blog de fotografía, personas incluso hasta maiores que teñen noción de fotografía que nos asombran. Non sabía o que era un picado, un contrapicado, non sabía que había que deixar espacio ás fotografías, que había que deixar espacio por diante cando faz unha foto en movimiento, muchísimas cousas, non? Vanche enseñando a encuadrar, como sacar unha boa foto, como viron a boa exposición, cousiñas que vas te encariñando coa fotografía e vas cada vez a mellor. Coa organización destes obradoiros, o centro en Lugo pretende achegar as novas tecnoloxías a todos os veciños da provincia. A xente este calidade de vida, o sea, cando che transmiten conocimiento, porque a xente non é que non queramos estar no rural, o que pasa é que queremos ter unha calidade de vida. Despois desta primeira experiencia, algúns dos alumnos están dispostos a continuar a súa formación. E de feito tamén estou apuntado de informática, porque son cousas que se non sabes, pois que che guste. Ahora estou jubilada e mira, encántame de verdad. Nas vindeiras semanas, o Centro de Innovación Social en Lugo levará os seus obradoiros itinerantes a outras localidades da provincia. A Deputación de Lugo aprobou un acordo na Xunta de Goberno para defender a continuidade do máster de Enxeñería que pretende deixar de ofertar a Universidade de Santiago no seu campus de Lugo. Gómez Besteiro asegurou que a Deputación apoiará todas as decisións que fagan falta para o seu mantemento e mellora. Lembrou tamén que desde o organismo provincial estánse a implicar de cheo na ampliación do campus lucense facendo as expropiacións, construindo a nova escola de Enxeñería e apoiando todos os máster que se crean na cidade. A presidenta das Nais Lugo, Conchita Teijeiro, inauguraba este mércores no Museo Provincial unha mostra de 27 cadros feitos de todo corazón. A alma mater da Asociación Lucense decidiu expoñer por primeira vez a súa obra para recadar fondos para a entidade que preside desde hai case 4 décadas. Como ya sabes que mi meta, mi fin y mi vida esas Nais, pues empecé a pensar. Y de hecho, si ves que todos los cuadros, soy un poquito yo en todos. De colores e de temas. A súa iniciativa recibiu unha cálida e solidaria acollida por parte do numeroso público que acudiu á presentación. A exposición permanecerá aberta ata este domingo. A Fundación Anade celebrou esta semana no Auditorio Municipal de Lugo a Mostra de Teatro Especial de Galicia, na que participaron 3 grupos de Vigo, Porto e Asturias. A Fundación Igual Arte de Vigo abriu a mostra ca obra A Xóuxere de Cores, un espectáculo de expresión corporal sobre sentimentos como a ira, a alegría ou a paixón. O obxectivo de Anade é dar a coñecer o traballo que desenvolven as persoas con discapacidade na procura da súa integración social e profesional. A Igrexa da Universidade en Santiago acolleu a primeira parte do 9º Encontro Universitario de Danza Contemporánea que dirixe o responsable do espazo de danza da USC, Juan Carlos Zaera. Adicada ao pasado, contou coas actuacións de Nuria Sotelo e Amparo Novas, bailarinas que saíron da aula da danza. O encontro, no que participaron 10 grupos das universidades de Barcelona, Granada, A Coruña e Santiago, tivo outras 2 partes adicadas ao presente e ao futuro desta arte. Esta fin de semana celébrase en Sober a 31ª Feira do Viño de Amandi. Nesta edición participarán 22 adegas do municipio. O certame dará comezo o sábado día 16 a partir das 12 horas ca apertura do recinto na Praza do Concello. Ás 6:30 na Casa da Cultura realizarase a precata oficial dos viños participantes. O domingo ás 11:30 terá lugar a cata oficial e pola tarde a entrega de premios aos gañadores. Tamén esta fin de semana celebrarase en Feira do Monte, en Cospeito, a Feira Anual de Maquinaria Agrícola Usada de Antigüedades, que organiza a Asociación de Veciños da Terracha. O Xoves Santo, día 21 de abril, Pedrafita celebra a Feira do Queixo de Ocebreiro. O Concello decidiu cambiar a data que nos últimos anos foi o Venres Santo para facela coincidir coa feira mensual. Este ano está previsto que participen 2 queixerías novas incluídas hai pouco na indicación xeográfica protexida Queixo do Cebreiro. Ata o momento só había inscritas 2 produtoras. A elas sumaránse, como é habitual, queixeiras tradicionais e postos doutros produtos autóctonos.